O CD Ribadumia acudiu á cita coa historia grazas a proclamarse campeón da regional preferente da tempada pasada, pero para xogar contra os mellores antes había que gañar en Cantabria ao Miengo Fútbol Club. O Ribadumia partía como favorito, pero o rival non lle puxo nada doado. O equipo do Salnés dominou o partido, pero a posesión non se traducía en goles. A primeira gran ocasión foi para Cheri no minuto 24 cun man a man que despexou o porteiro Vilo. O Ribadumia seguiu intentando sen éxito durante toda a primeira parte, pero o partido chegou ao descanso con Tavos no marcador. A segunda metade comezou coa tónica da primeira. O Ribadumia dominaba, pero os goles non chegaban. E en fronte, un Miengo que aguantaba moi ben atrás e apuraba as súas opcións de poder sair a contra. O partido poríaselle de cara ao Ribadumia coa expulsión do cántabro Muni no minuto 50, pero houbo que agardar ata o minuto 73 para que chegara o gol do partido. Diego Abal lanzou unha falta lateral que non atopou rematador e introduciuse na portería de Vilo. O Ribadumia continuou buscando segundos sen éxito e a piques estivo de saírlle caro, porque nos últimos instantes o Miengo gozou dunha ocasión que entre Prazos e o Pau evitaron que entrara na portería ribadumiense. O partido rematou cunha nova expulsión do equipo local cando Diego freou unha contra de Charles que xa encaraba a portería. Co resultado final, o Ribadumia fai historia e accede por primeira vez á primeira ronda da Copa do Rei. O contrincante será un rival da primeira división. Creo que estamos a un nivel bastante alto. Creo que ao principio un pouco polo respeto ao partido, creo tamén, por respeto ao rival, costounos entrar un pouco, costounos a sensación de que non queríamos cometer errores, non? Nos 5 ou 10 primeiros minutos, bueno, o ritmo de balón era un pouco máis lento do que a nos gustaría, pero a partir de aí, en canto empezamos a sentirnos cómodos con balón, bueno, creo que fomos bastante superiores durante todo o partido, e que só era unha cuestión de tempo que chegara o gol, non? A pena foi que tardou en exceso para chegar con todas as situacións que tuvemos antes para velo posto a favor antes. Bueno, un pouco salvadora, un pouco de sorte, hubo de todo aí, porque unha xogada de balón parado, que era o que vivían eles, máis que nada, porque non tuveron accións de trenzadas durante todo o partido, estuveron vivindo un poquinho deso, pois do balón parado ou do mellor dun fallo defensivo noso. Casi se dá ao final de todo, con 9 no campo, e parece que estaba todo para a heroica deles, non? Pero bueno, quedou do noso lado.